Como que queda mellor con sintonía, que non daba entrado a sintonía dos deportes. Todo o fútbol comeza aquí, o debate nas máis altas esferas sobre a marcha dos nosos equipos, os que seguimos aquí en Culleredo, os que siguen os e as peñistas de dos equipos que son os que teñen peñas, que non os outros non os teñen, son o Real Madrid e o Deportivo e o Real Madrid. Para falar con fundamento temos a Fernando Blanco, como digo eu, un dos formadores de adestadores de técnicos de fútbol, o decano de Galicia, que sempre nos obsequia pois cada luns coa súa sabiduría futbolística, e tamén a Fernando Sampedro, que aparte de ser aficionado de pro, pois, bueno, pois tamén ten a súa vena, está mirándome a ver que vou dicir, ten esa paixón blanca, merengona. Que tal, Blanco, moi bo día? Hola, bo día. Que tal, Sampedro, bo día? A ver, San Pedro, que non te escoito. Porque xa te teño vetado. É que me metes unha fama que non me lo merezco. Aí encima que dixen que eres un apaixoado. No, sí. Non dixen un hooligan, dixen apaixoado. No, pero antes, eu me quedei co de antes, que dixeches que iba a rajar. E vas a rajar? Bueno, igual sí. Blanco, ti crees que vai rajar ou non? Hombre, sí, si non perdería moito este programa. Verdad. Ten que rajar algo, si non... Pero este fin de semana non ten motivos. Pero encontramos cousas, sí, encontramos. Hai que darle un pouco de salsa ao programa. Pero mira, fixadevos nunha cousa. Rara vez raxo do Deportivo, Sodes vos, rajades máis vos do Deportivo. Eu rajo do resto. Eu rajo de Hidalgo un poquinho, teño que recoñecer. Pero vos rajades máis do Deportivo que a mí. No, Fernando no, que é un tío diplomático. Fernando é un tío con flema, no. Verdad, Fernando? Home, eu teño que... O que si conto é a realidade. Se algo non me gusta tamén o digo. Bueno, acaba de dar un recao. Non rajo, pero conto a verdade. Exacto. Claro. Bueno, eu sí, eu reconozco que rajo con todo o cariño e o respeto, digo, por Hidalgo, pero non me está convencendo. Punto. A vos os está convencendo, Blanco? A ti te está convencendo o partido de Xixón? Bueno, a verdade é que pouco a pouco lle teño que ir dando a razón, porque sí que é verdade que moitas veces non me convence con os xogadores que pon de inicio, e incluso, pues bueno, que te comentabas referíndose ao partido de Xixón, pero si despois che planta aí o equipo en postos de ascenso, ahora pasou a promoción pola vitoria do Almería onte, pero te ten que calar, que non che guste o traballo que está facendo como o plantexa, bueno, pero si está o equipo aí arriba, pois non che queda outra que a veces pois ter que calar, porque ves equipos como o Las Palmas, o mismo Sporting de Xixón, o Valladolid, o Zaragoza, que están aí. O Cádiz, por exemplo. O Cádiz, entonces, pues bueno, o equipo ahora mismo está pensando ben, o equipo que máis vitorias consigue fora, ou empates, entonces eso quere decir algo, porque ahora mismo está a rotar moitos xogadores. Sí que non ten un 11 tipo, este último partido meteu 3 novos xogadores, entonces pues, eu penso que está ahora mismo dosificando, rotando ben, para que cheguen todos enteiros estas 10 finales que quedan, pero outra cousa, despois si falamos a nivel de xogo, pois sí que é criticable, non? Insisto, que eu non digo polo xogo, eu critico por a sensación que me dá e os puntos que perde, sobre todo polos puntos que perde, porque podría ter, vamos a poñernos 3 partidos nada máis, hai 3 partidos que eran victoria e se perdeu, 3 partidos en concreto, non me acordo as xornadas exactas que foron, pero que non se tiña que ter perdido esos partidos porque xa o tiñas na man, e iso é esa sensación que me deu o equipo na primeira parte de Xixón, a min, cuidado, a sensación que me dá na primeira parte de Xixón, que non me deu, que me gustou moito a segunda parte, ese é o Deportivo que quero, a segunda parte, é dicir, me boto para adiante e non teño medo. En a primeira parece que estou dando balón, que non me vayan a morder. Esa é a sensación que me dá, que me fai dubidar de que o equipo se manteña dentro de creo que quedan 11 xornadas ou 12, que se manteñan... No, creo que son 10,
10, non? Sí, iba eu aínda me estaba quedando lorgo. Me dá a min que o equipo non vai aguantar esas últimas 10 xornadas, esa maratón, que non vai aguantar nos postos de ascenso e creo que ten a obriga de facelo. A mí me parece que sí. Bueno, penso que ti sempre fuche un pouco pesimista co Deportivo, porque a min o que máis medo me dá é que deses 10 partidos que lle quedan para conseguir o ascenso, 6 o xoga na casa, e aí é onde o Deportivo ten eses problemas, non? É un equipo que xa na casa leva perdido 4 partidos, que non é nada habitual, e empatou outros 4, que xogue 6 ahora destes 10 sí que non me gusta nada. E vamos a ver, xa falaremos despois, pero que esta mesma semana ten 2, Córdoba e Málaga, que xogan en Riazor. Eso é o que a min me dá medo. Un Córdoba que, bueno, que vai aí abaixo, que está pasando unha racha negativa, pero cuidado con Málaga, que a min o Málaga é o que me mete medo, A mí, bueno, e a mí o Córdoba tamén, porque ven calquera e se non sube a barba, pero é certo que o Málaga, co Burgos, me parece que son os que están máis en forma, porque o Castellón parece que baixou un poquinho o pistón, igual que o Depor, que levaba, pois en aquel momento, o culmen da temporada, que levaba 6 victorias consecutivas, chegou a líder e empezou a unha costa abaixo, non? Bueno, e ti, dende aí, dende a grada alta do Santiago Bernabéu, San Pedro, ti como ves o Deportiviño? O equipo de Providencias. Querrás decir do Parco Presidencial, non? Cuidado, sí, eu do vi. Claro. Home, a ver... Que dan, aí non dan xamón como aquí, non? Como en Riazor. Dan. Home, a ver, estou máis do lado de Blanco, sinto decir, porque... Ai, non, aquí todos temos opinión. Sí, neste caso... A ver, estabas dicindo ti que hai 3 partidos aí en concreto co Deportiña, pero é que volvemos ao de sempre. Na segunda división lle pasa a todos. Agora este mes... Lle pasa máis ao Depor. Non. Se non, fíxate nos demais equipos. Agora están en alza, digamos, o Málaga e o Burgos, incluso o Ceuta. O mes pasado era o Castellón o que parecía que iba que iba a ganar todos os partidos que quedaban. Agora xa creo que non está xa nin de sexto, ou está de séptimo, está Las Palmas. Las Palmas estivo arriba, agora está máis para baixo. O sea que cada mes están, xa non cada mes, cada semana están cambiando as cousas. 3 puntos deciden todo. E se iso ganado, o sea, 2 partidos ganados ou 2 partidos perdidos de maneira consecutiva, che poñen no ceo e no inferno. O Racing de Santander chegou a levar 7 puntos de ventaxa, parecía xa en primeira división. Sí, pero sabes por que os levaba? Porque detrás está o Depor. Se estuvera outro non llevaba tantos. Bueno, a ver, aínda quedan enfrentamentos entre eles. O Deportivo pode dentro dunha semana igual estamos falando de que está de líder. Dadevos conta deso. O Gallá, pero pode ocurrir que o que pido é perfectamente. eso, dicir, un equipo que aspira ao ascenso, o que pido eu esa estabilidade, non de xogo, non bonito, de contundencia, de non ter medo, de sair a ganar. O partido do sábado, líneas xerais para un espectador neutral ou con querencia, pois neste caso para un deles, para o Deportivo, non? Ainda que o Sporting é un equipo que lle teño tamén certo cariño e me cae moi ben, pero foi un partido aburrido. É que non ofreceu nada o Sporting. Un partido peñazo. Típico do xogador de Borja Jiménez. Gustoume ben ese dianteiro colombiano, Juan Otero, que meteu o gol, un tipo peleón. Que era da canteira de aquí, que pasou pola canteira. Sí. E para aquí non valía. Volvo a repetir que dos dianteiros que ten o Deportivo, Vilen Songo é o que máis, para min o máis merecedor de ser titular. Sí, o que diste na segunda parte, cambiaron un pouco o chip, iban por abaixo no marcador a ver que se podía facer. E aparte, que non sei onde escoitei o outro día que os últimos 4 partidos o Deportivo os ganou remontando. Sí, o puntuou nos últimos minutos. Claro, un rollo moi Premier League, non? Pero eso se chega a pasar co Madrid, estarías... Moi Bayer Leverkusen de Xabi Alonso. Pero ti estarías rajando se eso lle pasase ao Madrid. É moi posible, E un equipo que neste caso, salvando as distancias, aspira a ascender a primeira,
ten que ofrecer como Racing de Santander, que é un equipo que non me gusta a filosofía do seu adestador, pero que está ofrecendo unha contundencia, excepto estas últimas jornadas, está ofrecendo unha imaxe de equipo que vai a calquer lado, que te pode facer un 7, difícil de batir na casa, que vai como visitante, de equipo con esa arrogancia do campeón. Eso é o que lle pido eu ao Depor. Me pido demasiado, Blanco? Home, para facelo con moita regularidade, sí que pides demasiado, porque como dice o amigo San Pedro, isto vai por rachas. O Depor leva dúas, que gañaba 5 partidos seguidos, perdeu, depois perdía outros 5. Penso que ahora lle está pasando factura a Racing Santander. Onte foi a xogar casi sin 9 titulares, porque 5 os levaban as seleccións. No caso do Burgos está ascendendo o Castellón, que iba líder, mira ahora vai de sexto. O tema do Sporting e o Albacete, mira onde están. Entonces, penso que ahora mismo o Deportivo está nunha racha boa. O Córdoba, por citar o próximo rival aquí mañán, me parece que son 7 partidos sin gañar. Cando fai 10 xornadas estaba aí arriba. O sea, que decir que o bon que ten o Deportivo, que a veces o decíamos que sin ter grandes estrelas, pues ten 2 xogadores por puesto, e agora con as lesións de Mella e de Maio foi suplantando bastante ben, e como decía Borja, o adestrador do Sporting, despois de rematar o partido, é que se cambia os 2 laterales, como foi o caso do outro día, que retirou a Ximo e retira a Escudero, se sale co Albiata e se coloca Alti, e dices ti, coño, pois que os que saliron son mellores que os que están xogando. Esa é a diferencia, que ahora mismo o Deportivo ten unha plantilla bastante compensada, e iso é o que lle vai facilitar, eu penso que para min o ascenso directo. Eu creo que o Racing Santander vai a baixar dai dese puesto, xa lle pasou a temporada pasada, e agora ten que recibir o próximo, non sei se é miércoles ou xoves, ao Sporting de Xixón. Na racha que está o Racing é posible de que incluso de que perda. Eu o que vexo máis forte ahora mismo é o Almería, porque o Almería o que ten é un potencial arriba tremendo. O sea, esa é a diferencia que tantas veces e tantos luz vemos aquí reclamando de que o Deportivo lle facía falta un goleador, e que non o ten, e agora pois estás vendo as consecuencias. Eu vendo un pouco as estadísticas, vexo que o Depor ten 49 goles a favor, e o Almería ten 64, e o Racing ten 62. Entón, ese é o que marca un pouco a diferencia, que despois vai levando os partidos, bueno, con empates, como de Xixón, e vai gañando, pero ahora mismo penso que a nivel de plantilla o tema vai estar entre Deportivo e Almería. Estou convencido, vamos. Ahora que fala dese plantilla, ao técnico, lle pregunto o adestador e logo aficionado con fundamento e ben estudiado de moitos anos, me decides. Ao técnico lle pregunto, equivócase Hidalgo ao sair con esa plantilla, con esa formación inicial, porque está claro que o sábado a primeira parte é moi diferente da segunda. Na primeira parte o equipo non ataca, parece que está a esperar, e incluso recibe un gol en que, bueno, ten bastante Ferllo, bastante responsabilidade, pero o equipo mesmo se notou como máis pasivo. E na segunda parte, pois sí que sacaron, tamén polos cambios, sacaron esa vena que teñen de equipo que vai a polo partido. Pode ter responsabilidade o adestador aí? Bueno, en certa medida sí, pero tío, que tens que mirar é que xa non só por adestador, que estamos na xornada 32, que, como decía, faltan 10, entonces ten que dosificar os xogadores, porque senón, pues bueno, acaban rompendo, acaban todos sempre con moitos problemas a nivel físico. Entonces recomendado sempre polos fisios e o corpo técnico, os que levan máis que nada as cargas do equipo, pois teñen que algúns xogadores iros rotando, porque eu penso que o único que aguanta aí serían Mario Soriano e Loureiro, se non estuvera tocado, que son xogadores que xogan todo, pero eu vin que o cambio que fixo de
Tenter a Escudero foi para darlle minutos o sea, descanso a Coagliata. Que está exfutbolista total, Escudero, con todo o meu cariño, pero a verdade. Escudero non ten, digamos, ahora esa progresión que tiña na banda, Escudero sale máis que nada para o tema de balón parado, as faltas e os cornes, que moitos dos cornes xa nin os quitou Luismi. Sí, sí. Pero o tema é eso de que o equipo vaya dosificando, daí que retire a Villares, porque tamén no minuto 46 tiña un golpe nun ombreiro, e despois no 60 cando sale Jeremai, porque Jeremai ahora mismo está para 30 minutos, entonces ao final retira a Viren Songo, que chega moi castigado porque traballa moito aos minutos finais, Patiño para darlle respiro tamén a Ricky, porque o Deportivo nos ten acostumbrados xa a moitos partidos, xa non é a primeira vez que comentamos que tiña que xogar partidos de 45 minutos, porque un tempo sempre regala. O ven o primeiro ou o segundo. Ves polo que me queixo eu? Pero eso non debe ser nun equipo que aspira a ascender. No, pero non sei se é unha estrategia mellor de Antoni Hidalgo. A mí me sorprende moitas veces tamén que na segunda, outro día pegou un cambio total, e que sí que é verdade que é un tópico eso. É para despistar. No, é un tópico ese de que si durara 5 minutos máis que podía gañar, pero que ao final acabou embotellando ao Sporting ali na súa propia portería. Claro, e por que non saíu así na primeira parte, Fernando? Eso é o que pregunto. Non sei. Ti como periodista, tiñas que ir ao martes e preguntarle a Antoni Hidalgo ali na sala de martes non podo que teño pleno, que se non iba, Porque a min non me deixan baixar a sala de prensa se non lle facía esa pregunta que faz. Por que non o fixeron antes e o fan despois? Porque ti ves que o equipo, a mí me parece que o Deportivo, aínda que non está compensado de todo, lle falta un dianteiro de verdade goleador, lle falta alguén, lle sigue faltando porque Ricky non acaba de estar aí na sala de máquinas, pero o equipo ten unha plantilla temible e poden xogar ben o fútbol. Bueno, é unha cano, un enigma que non acabamos de saber. Mira que decía o mismo Barcia que xa creía que non iba a volver a xogar e de repente aparece titular e saca as castañas do lume e mete ese gol no minuto 80. Entonces son xogadores e lo que non quere tampouco é que o equipo quede desenganchado ou que varios xogadores. Eu que asisto a moitas charlas de adestradores o repiten moitas veces, que dice que un dos que decía sempre era Borja, o adestrador do Sporting que estuvo no Depor, que decía que a partir de xaneiro aqueles xogadores que xa non son titulares e que non actúan casi nada, pois que se desenganchan do equipo, perden a ilusión e van a adestrar a Begondo, pero como que vai a dar un paseo, sin ilusión ninguna. En este caso, eu penso que Antoni Hidalgo sí que aí os ten máis motivados, quitando excepcións, que non sei se aí pasaría algo como é o tema de Grajera, pero que despois os demais, pois máis ou menos van contando con minutos. O tema de Barcia, que xa digo que estaba desahuciado, Comas, que nun principio non contaba, vamos a ver agora o martes, eu teño as miñas dúbidas se está recuperado o Loureiro e liberaron a Noubi da selección, si vai xogar Barcia de titular ou non. Creo que non. Quero ver a alineación do martes. Eu creo que non. E a mí me parece un erro que non o poña, porque hai que rotar, e estou todo de acordo en que os dosifique a todos, que os rote, pero que a Barcia o que pasa un pouco con Grajera, que debe ser por outras razóns, pero que Barcia o exiliou totalmente. E a mí me parece Barcia que é un chaval que se desmotiva moito se anda xogando así con él, pero bueno, porque os fallos que tivo esta fin de semana, que tivo algún, o que dá pé unha xogada na primeira parte, o gol de falta logo de Otero, é porque lle faltan partidos. Sí, claro, porque non é por outra cousa, sabes, será esa responsabilidade de salir de titular ante un Sporting de Xixón con xente importante arriba, que ten ademais dous goleadores como son Dubasín e Juan Otero. Entonces, pues bueno, te ves aí en esa tesitura de cuidado, a ver, ademais con quen me pon, ¿no? O sea que, entonces, bueno,
se faltan partidos, xa non estás moi centrado, estás moi nervioso, e a mínima, o primer patinazo que teñas, pues bueno, menos mal que solventou co gol, porque cometeu unha falta, que estuvo a punto da expulsión, se non lle fai un pouquiño a cobertura Escuderos, igual se vai a revisión, o mellor era roxa directa porque era o último, entonces bueno, estuvo xogando aí ao límite, ¿no? Parece ser que, según a reglamentación, consultado con algún árbitro, que si o balón non vai, digamos, directo ao xogador co balón á portería, pues bueno, si ven dun ángulo, como era neste caso, pues parece que é amarela e cambia o color, ¿no? Pero que estuvo aí un tris de irse fora, Bueno, a mí, por eso decía que a mí me parece que todo eso son pues falta de partidos. A mí me parece un defensa, non digo que sexa o mellor neste momento do deporte, me parece un defensa moi reivindicable e que pode dar un gran nivel, pero ten que xogar máis a miúdo. Bueno, chega o Córdoba mañá e logo creo que o Málaga tamén, se non me equivoco, no próximo domingo, 2 partidos. O galla que o Depor o faga moi ben. Non houbo Liga en Primeira División esta fin de semana porque está aí Luis de la Fuente pois cancendo motores. Que vos pareceu a selección? Empezamos por San Pedro, que levaba calado un ratiño. A ver, ti non eres moi de la Fuente, non creo? Non. Que raro. A verdade por que que non me extraña? Non por nada en especial, pero non sei que méritos fixo este señor para chegar hasta aí, para ser normal. Pues sí, vale, facer campeón de Europa España, coa sub-21 e todo o rollo, e agora moi ben, vale. Que sí, que o está facendo moi ben, pero vamos, que personalidade me parece que ten unha falta acuciante de personalidade. Pero bueno, eso é un tema. Ti preferías a Luis Enrique? Non, ni de coña. Calquera menos Luis Enrique. E Guardiola? A ver, esto, por favor. Esa pregunta. Guardiola que entrena a selección de Cataluña, que non é Indepe, pois que entrene a Cataluña ou a Brasil ou a quen queira. Vamos, que Luis de la Fuente non te convence. No, evidentemente non. Bueno, pero oye, que España é a favorita para ganar o Mundial e todas estas cousas que se din por aí, bueno, vale, pois moi ben, pero non me identifico, xa fai moitos anos, Ni sequera cando gañou o Mundial, tampouco me identificaba coa selección española, pois, cando era rapaz, sí, pero a día de hoxe non, xa fai moitos anos. Entendo que non viches o partido, entón. Non, vin o resumen, nada máis. A ver, é unha pachanga, e mira se a pachanga que xusto cando viña para aquí, acabo de oír na radio que 11 xogadores do Arsenal que estaban nas diferentes seleccións xa foron liberados debido a diversas molestias, entre eles Zubimendi, que está na selección española. Bueno, diferentes molestias. Que curioso, solo os do Arsenal. O que me extraña é que non foran os do Barça. Eso é o que me extraña. Xa estamos. A ver, Arteta é da corda de Guardiola, que foi un xogador tirando a mediocre. Bueno, hombre. Sí, tirando a mediocre. Suplente casi toda a súa vida, por moito que estivera no Arsenal e se retirara ali. Que inmediatamente se retirou, pasou a ser entrenador, axudante de Guardiola, e agora, bueno, leva uns anos entrenando ao Arsenal, mira, non sei quen dixo tamén outro día unha frase que me fixo moitísima gracia, e ten toda a razón do mundo, falando do Arsenal, que di que o Arsenal lle quita os goles de córner e a balón parado e che queda un Mallorca da vida. A ver o técnico que dice. Estás de acordo con esta afirmación, Fernando? Bueno, eu creo que España ahora mismo tampouco lle presto moita atención a estos amistosos que bueno, a mí Serbia ou Egipto tampouco me dice gran cousa. Nada, non chaman nada, evidentemente. No, si fora contra rivales potentes. Sí, contra Argentina, esa finalísima, ese tiña máis morbo, claro, máis interés. Ver o nivel que pode aportar España para este Mundial, pero o ver aí esas probaturas e facer aí 6 ou 7 cambios ao final sí que é verdade que levou a John García, depois o deixa fora, vamos a ver como decide eso da plaza, ¿no? E logo, pues bueno, probando xente que non sei se ao final, cando dé a lista definitiva, van a estar aí. De momento xa ten unha baixa que é de Zubimendi, que se xa non pode xogar o próximo día,
contra Egito, vamos a ver a quen chama. Podían ser, a mí un xogador que me gusta moito é Milla, o fillo do xogador que xoga no Rayo, un xogadorazo tremendo, pero non sei ao final por quen se vai a decidir. No, igual non chama ningún. Pero está convocado Milla. Bueno, sustituiría a Zubimendi, entendo. Sí, pero sí, igual non chama a ningún xa. Home, eu penso que ten plantilla suficiente. Por eso. E depois o debut de Víctor Muñoz, polo que pouco que puden ver, pues bueno, un xogador polivalente que gran acierto por certo do Osasuna, que aí sí. Igual ten que falar tamén o amigo San Pedro de como deixou Madrid escapar. No era el que era la mascota que levaban sempre a todas as concentraciones. No, lo digo con todo el cariño, lo de mascota que lo llamaban ellos, ¿eh? Sí. Non era o que acompañaba sempre. Non era ese. Era chegou a debutar a tempada pasada de pelo sí, zanahorio. Pelirroxo. Pelirroxo, non? Non era este. Sí, que era. Bueno, a ver, un extremo bala, non? Que se chamaba antes. A mí sorprendeume a velocidade que non o vira xogar, me parece un de momento, aínda que agora non estén no seu mellor momento, non me parece mellor que os dous Brian Gil ou que Brian Zaragoza. Víctor Muñoz, sí, máis ou menos. A mí Brian Zaragoza non me acaba de convencer, fista. Brian Gil sí, a mí Gil sí. Os dous. A mí Zaragoza... Se me das a elegir, casi me quedo antes con Zaragoza, porque é máis regateador de calle, non? Sí, como Joaquín, unha cousa así. Bueno, Joaquín tiña bastante máis calidade. Bueno, home, claro, toma. Pero bueno, quer decir, dese estilo, ¿no? De que non sabes por onde se te vai ir por algún lado. Exacto. Bueno, Víctor Muñoz, pues, tampouco vin moito, pero bueno, a mí gustoume, me encantou, me sorprendeu moitísimo. O que non sabía eu era que era fillo de Víctor Muñoz do Barcelona. No, eu creo que non, Non creo, non? Sí, seguro. É o fillo, sí. É o fillo. Vale. Pensei que non tiña nada que ver, Non o sabía eu tampouco. Bueno, o nome... Sí, home, pero bueno, é un nome bastante común. El de feito estuvo, naceu en Barcelona, pero estuvo na Masía. O que pasa é que non sei por que motivo na Masía non o quixeron e foi para Madrid. Oye, pois ten moito Inri que sendo fillo dun ex-xogador do Fútbol Club Barcelona acabe na canteira do Madrid, Bueno. Sí. Víctor Muñoz acabou o pai, xogou no Barcelona, pero era de Zaragoza, do Zaragoza de toda a vida. Bueno, pero igual, se lle preguntas cales os equipos dos seus amores, evidentemente Zaragoza, pero vai decir o Barça. É posible. Entón, a ver, que a mí me dá para o culé sería raro, non? Que ahora Víctor Muñoz, o fillo de Víctor, estea veña do Madrid. A mí tamén me chocou, que non desconocía ese dato, pero sí. Creo que estivo tamén o rapaz, creo que tamén estivo na canteira do Rayo Vallecano, me parece, haber leído, ou do Atlético Madrid, incluso, que pasou por a canteira do Barça, do Atlético ou Rayo, non estou seguro. Finalmente, pois, a do Madrid, que foi de onde saliu cedido este ano. Bueno, eses negocios que fai o Madrid, que vende o 50% dos dereitos, se garda, pois, por exemplo, se quere recuperar agora... Que o fai como ninguén, porque ao final ten un montón de canteira. Sí, pero hai unha salvedade, porque se está falando moito eso de Víctor Muñoz agora, de Nico Paz e Jacobo Ramón, que foron traspasados, porque o Madrid vende o 50% dos dereitos a ese equipo, non é unha cesión ou uso. E logo se garda o dereito, se quere recompralos, pois por unha cantidade irrisoria moi por debaixo do mercado, porque son xogadores, ademais, que se soen revalorizar. O Madrid agora quere traer de volta, por exemplo, a Nico Paz, que seguramente volva, creo que ten que pagar 10 millóns, 8 ou 10, cando é un xogador que xa está valorado, está recibindo ofertas que rondan os 60-70 millóns. Sí, pero non, Pedro, non é o caso de Víctor Muñoz, que de feito, bueno, sí, non porque se xampión meu, pero están felicitando a Braulio, o director deportivo do Osasuna. Ajá, Braulio que foi do Fabril. Sí, ese director. Ese é o director deportivo do Osasuna. Vale, non sabía. O tuve eu de xogador no Deportivo de Juveniles. E resulta que, porque estes días a nivel nacional están comentando as cadenas, que desconocía, falaron con él, pero se o quere recuperar o Madrid, ten que pagar 40 millóns de euros. A Víctor Muñoz?
a Víctor Muñoz, e ademais lle puxo unha cláusula que non a suelen poñer en ningún club, de que si volve ten que ser para o primer equipo. Sí. Non pode ir para o Castilla nin para outro equipo. Sí, o sea, sí, eso sí soe pasar, sí. Para a primeira plantilla, pero 40 millóns me parece moito. Pero é que eu leín que estaba ainda lo leín outro día, cando foi convocado, que estaba na mesma tesitura que Nico Paz e que Jacobo Ramón, por exemplo, que por 8 millóns pues, podía recuperar o Madrid, caso, pero eso, efectivamente, o que diste ten que ser para o primeiro equipo, sí. E non o pode vender na mesma ventana. O sea, se agora chega, acaba a tempada en julio, trae a Nico Paz e a Jacobo Ramón e a Víctor Muñoz, pongamos por caso a estes tres, teñen que estar polo menos ata o mercado de inverno, teñen que estar ter dorsal da primeira plantilla, non o pode vender no mismo mercado. Sí, cuidado, sí, claro. non digo nada. Por certo, non quero contradicirvos, pero estou lendo por internet que é fillo dun celador, que non é fillo de Víctor Muñoz. Que eu tiña entendido que non. No. Eu teño entendido que non, pero... Eu teño entendido que tampouco que non, Fernando? Porque a mí fazme dudar, pero parece ser que non, Non sei. Pois confrontarei esa fonte porque a mí me dixeron que era fillo del, que de hecho que nacera en Barcelona, que sí, naceu en Barcelona, de feito, sí. Sí, que foi ao equipo Dan, que o Dan é un equipo dali de Barcelona. É case a canteira do Barça, non? Sí. E despois foi a Masía, na Masía non cuajou, pero xa mirarei eu ese dato. O mellor polo feito de nacer en Barcelona, pois deron por feito como chamarse Víctor Muñoz. Creo que non, pero bueno, non me atrevo a levarte a contraria porque ti sempre estás mellor informado que a min, teño que dicilo, pero me parece que non, sabes que, como a semana que ven non, a seguinte vamos a deixar o suspense aí, seguro que os nosos ointes xa en ese intervalo van a saber perfectamente, van a averiguar de quen é fillo Víctor Muñoz, pero bueno, aclaramos no seguinte. Mira, eu estou consultando aquí tamén e non me sae que sexa a mí non me sae, a mí non me sae tampouco. O sea que Muñoz. Non, a túa fonte creo, con todo a prudencia o digo, pero creo que non. Dile a túa fonte que non. Igual a hora que destaca o quere proijar o Víctor Muñoz. Ai, bueno, isto seguro, ahora sí. Que mire, dos 40 millóns eu tamén permíteme dudalo, Bueno, aí non digo nada, porque o rapaz está xa antes da selección estaba... pero que o Madrid non sabe facer eso. O Madrid se garda o dereito de eso, de 8 ou 10, pois de recuperar os xogadores, non? Sí, pagar un poquinho máis do que claro, tiene que pagar. Vale, cedoche o 50% dos dereitos, vale, o Madrid o recupera por 8 ou 10 millóns, logo ese xogador se vende na seguinte ventana de traspasos, se vende por 40, bueno, pois 20 son para o Madrid e 20 son para o Osasuna neste caso. Blanco, non lle podes discutir a este home porque como é tan madridista, bueno, sabe todos os recovecos, No. Sí. Sabe todos os recovecos. No, se ve que todo de saber me fallou a fuente esta semana. No, que o mellor non te fallou e estamos nos equivocados. A min non me pon nada, e por eso me está extrañando o tema. A mí a primeiro pensamento era que era fillo del. Non me parece por idade, me parece moi novo para ser un fillo de Víctor Muñoz, pero o aclararemos, continuará. O culebrón, Víctor Muñoz. Bueno, por que non chamamos directamente ao propio Víctor Muñoz e o entrevistamos? Vamos a chamalo ahora, pero non que nos salimos de tempo xa no programa. A los dos Fernandos, a Blanco, a San Pedro, grazas por estar hoxe connosco, por estar todos os luns. A semana que ven, que festivo en Culleredo, os deixamos descansar. Pero é festivo local, non é festivo na Coruña en Cambria, ao parecer. Imos necesitar 2 horas de programa dentro de 2 semanas. Pois do partido do Atlético de Madrid-Barça e 2-2, porque xoga Córdoba e Málaga, temos moito que falar. Non imos dar abasto, No, e aparte temos que aclarar el culebrón Víctor Muñoz. Ollo que vale, o próximo luns, día 6, non hai, pero non temos programa. Pero o que o día 7 é o partido de ida do Madrid-Bayern de Múnich. Eu comprométome, se queredes, vos poño o martes, pero era porque descansar. O mércores, que cando o martes é cando xoga o Madrid-Bayern, eu ese día estou concentrado todo o día. Bueno, vamos a esperar pasar eses acontecementos. Eu penso que sí. Moitísimas gracias aos dous. Unha aperta, boa semana.